familia, pais, nais, os avós, todos falamos en galego, sempre. Na rúa falo galego, cos amigos falo galego, pero si é certo que eu son da Agolada, non son de Lalín, e cando chego a este pobo, que é relativamente máis grande, si que noto diferencia nun, que cambian. Hai máis galego, hai máis castelán nas rúas de Lalín que no meu pobo. Sempre noto esa diferencia, e sobre todo na escola. Na escola noto que unha boa parte da clases emprega o castelán. Falo castelán e lle costa cambiarse ao galego, sí que noto iso. Que non teñen esa costume de falar nas súas casas cos seus amigos diariamente en galego, noto a diferencia, dun pouco pequeno ás vilas e cidades máis grandes. Eu falo galego cos meus amigos e amigas, e en Lalín acostuman a tamén falarme en galego, pero, por exemplo, noutras zonas de Galicia, como as grandes cidades ou a zona da costa, Vigo, Cangas, Bueu, ali falan máis castelán, pero eu falolles en galego, aínda que eles me falen en castelán. Tanto no ensino como nas administracións públicas, o público debería potenciar moito máis o galego do que se potencia, porque a mí pareceme que basicamente o galego está bastante marxinado na nosa sociedade. Nas cidades pequenas, bueno, nas vilas como Lalín, sí, hai unha maior presencia do galego, pero ti vas a Coruña, vas a Vigo, e a sociedade, basicamente, o idioma que emprega é o castelán. O galego é algo raro, algo moi extraño ali. Nas escolas, dende que os nenos son moi pequenos, debían que ter o galego como máis presente nas aulas, e tamén, por exemplo, nas universidades, donde o castelán é a principal lingua que se emprega. Antes era, por exemplo, ¿no?, o 50% das asignaturas ou máis en galego e o resto en castelán. Pois agora xa pasamos ao inglés. É dicir, quitámoslle terreo ao galego e dámoslle ao inglés. E claro, iso, aínda que creas que non, todo resta. Eu sempre falei en galego, pero sí que observo que aquí, por exemplo, en Lalín, creo que temos unha gran influencia do galego ou no instituto, porque gran parte dos alumnos que están aquí veñen do rural, entón teñen unha influencia do galego, que é algo tradicional de sempre, de que o galego solamente se falaba no rural, e o castelán quedaba para aquelas persoas ou clases sociais con maior prestixo. Eu penso que, por exemplo, comparando este instituto, como xa dixen antes, hai un gran nivel de persoas que falen galego, pero, por exemplo, se podes comparar con outro instituto de Lalín, que aí eu creo que xa hai moita maior xente que fale castelán, porque xa non hai tantas persoas do rural, senón solamente hai máis persoas do centro de Lalín. Entón, eu creo que en Lalín cada vez máis, e sobre todo a xente pequena, sí, fala moito máis castelán. Eu creo que non se valora o galego, que se aínda se considera que o galego é unha lingua de pobres, de xente do rural, que non leva ao éxito tanto laboral como social, e por eso lle falan os seus fillos castelán. Prexuízos lingüísticos que fomos acumulando dende o franquismo, dende os séculos escuros, aínda que teñamos asimilado que é unha lingua propia, que a valoramos, sí, temos prexuízos. Fomos acumulando prexuízos dende esas épocas escuras, dende o franquismo, e quedan aí. Aínda vímonos arrastrando esos prexuízos ata a actualidade. Actualmente, los niños recibimos un montón de información externa, ya no solo por parte de nuestra familia, y todo lo que se escucha es en español prácticamente. Las series de dibujos. En gallego teníamos el Xabarín Club y ya está. Xa que hoxe en día tanto a televisión como a radio son medios que son moi importantes para toda unha población, pois poderíamos utilizar, xa que a través da televisión ou radio galega o mellor queda reducido a un pequeno número, a través da radio ou da televisión española, pois fomentar tamén tanto a música como
como o cine ou a televisión, de outros idiomas como son o galego e o catalán, por exemplo, o vasco. Imagina, estás en el coche escuchando tus cadenas de siempre e seas gallego ou non, por exemplo, unha persona que vive en Andalucía ou en Valencia podría escuchar unha canción en gallego e non se pode quejar de que non la entienda porque la maioría de personas que escucha música en inglés tampouco la entiende. Lo importante é como suene. Eu creo que a familia é o máis importante porque ven sendo quen che enseña desde meniño a linguaxe, non? Sempre é o que máis peso ten porque son os que che empezan a falar, os que che din as primeiras palabras en galego, en castelán. Despois, a ver, influe tamén as compañías, os profesores tamén moito, porque se desde ti 5 anos na clase quen che está enseñando a ler, a falar, é unha profesora que fala en castelán, máis probable que ti aprendas primeiro a ler e a falar en castelán, o que tamén vai ter un peso importante. Na época da Guerra Civil e anos posteriores, o galego estaba censurado e a lingua galega non se podía falar. Na casa sí, pero non nas grandes cidades. Por iso creo que os nosos avós, sobre todo, influenciaron aos nosos pais, e aos nosos pais, por esa razón, falan ás veces castelán nas grandes cidades. Sí que pode chegar a ser unha lingua, aínda que valorada, que estea en perigo de desaparecer. Eu creo que é un tema preocupante. En canto ás solucións, é complicado. Eu creo que a maior forma de facelo é a concienciación da xente de que ten que falar galego, de que tens que expresar en galego se non quere que a lingua desaparezca. Sobre todo aí ten un peso fundamental e importantísimo a educación, non? Estou pasando, non, a televisión, e poño na televisión de Galicia 2 e digo, ostras, xa brinclo. Miro Son Goku, miro que vou a matar despois e son 3 ou 4 episodios de Son Goku repetidos. Bueno, pois cambio. Eu actualmente da Xunta, como ben dixen antes, penso que se ten que meter moitísimo máis na a hora de crear galego falantes. A mí non me chega ninguna proposta atractiva para comenzar a falar galego, máis que moitas veces creo que fan un traballo moitísimo máis grande os profesores que en si as institucións, cando a institución debería ser a primeira en poñerse e tirar cara adiante a nosa lingua, non? Os meus pais sempre me falaron galego, bueno, toda a miña familia fala galego e eu salgo fora e tamén falo galego. E ata cando, é que a min de verdade é que me encanta, cando salgo ás cidades ou así tamén sempre intento manter a miña lingua. E así, é todo así. Por exemplo, Carmen ten un caso moi especial. Eu falo as dúas linguas, non teño ningún problema en falar calquera das dúas, pero normalmente falo castelán. Os meus pais falaronme sempre, a miña e a miña irmá, galego, pero temos influencia por parte da familia do meu pai que fala máis castelán. Entón, por eso, tanto a miña irmá como a min falamos sempre castelán. Pero non teño ningún problema, sempre que me falen galego, falo galego. Teño familiares en Coruña, a irmá maior, cando era pequeniña, antes de empezar antes de entrar no colexo, pois falaba galego con todos os primos e demais, e os seus pais tamén lle falaban galego, pero foi no momento en que entrou na escola cambiou completamente. Eu considero que é verdade o de que a escola influe moito, porque, por exemplo, mesmo Tamara, cando éramos pequenas, porque, como xa ben dixo antes, íbamos sempre desde os 3 anos xuntas, ela falaba castelán na escola. A súa familia falou-lle sempre galego, e, bueno, ahora sigue falando galego, pero falaba castelán sempre, con todos os amigos. E, como ela di, eu tamén teño familia en Coruña, por exemplo, que, bueno, é unha irmá da miña nai, e con toda a familia fala galego, con todos, non hai con nadie que fale castelán. Pero coas súas fillas fala-lle sempre castelán. Cos amigos, sobre todo, suelo falar en galego, pero na casa sí que, como pasa, como creo que pasa moito, sí que é verdade que suele-se usar máis o castelán. Pero no ámbito de amistad, así que solemos falar en galego. A miña familia toda galego falante. Nas miñas amistades sí que é certo que ao principio eran castelán falantes, pero eu nunca cambiei ao castelán, sempre falei galego. Entón eles agora tamén se pasaron ao galego e somos todos galego falantes. Se eu falo en galego é porque eu non quero que desaparezca o galego, porque eu creo que se desaparecera é máis que ben polos tópicos que levan a nosa terra moito tempo, de que o galego é moi vasto, de que o galego só serve para aquí, para Galicia. Eu penso que o galego é unha lingua como o castelán, deberíase falar na mesma igualdade, o que pasa é que iso non pasa. Eu creo que falo galego por todas esas, non quero que desapareza.
porque parecíame unha gran pena que unha lingua propia daqui desaparecera. Eu creo que a cultura galega tamén se inculca moito nas redes sociais. En plan, que no Facebook e todo por aí, que sí que estou moi... que é donde coñezo algo de cultura galega, coñecín a SES, coñecín a grupos galegos, pero todo a través de redes sociais. Comencé a seguir, pois non sei, sabes, a xente tamén galego falante, comencé a seguir, o sea, a ter como amigos a xente así. Eu creo que é donde máis aprendo, o sea, a cultura galega donde máis se valora nas redes sociais, a través de xente que tamén a valore. Porque eu creo que nos programas de televisión é eso que non se valora nada, ni na televisión ni no radio, creo que non está valorada como debería estalo. Eu normalmente falo en galego, na miña familia falamos tamén en galego, pero aquí no instituto, como algúns dos meus compañeiros falan castelán, pois eu falo en castelán, pero case sempre falo galego. Eu normalmente falo en castelán, coa miña familia tamén falo en castelán, bueno, aínda que ás veces os meus avós falan galego, entonces cando falo con eles falo en galego. Aquí no instituto, pois con algunha xente que fala galego, como por exemplo Paula, pois eu con ela falo en galego, pero adoito falar en castelán. Pero nas cidades falase máis castelán. Eu penso que igual podería chegar a desaparecer. Unha das cousas que se deberían facer para como condicionar aos nenos é educalos xa desde pequenos na lingua galega. Da Xunta eu penso que terían que facer máis campañas sobre o galego para reivindicalo máis e que non tenda a desaparecer tanto. Que os rapaces de hoxendía falen máis galego e escoiten música en galego, por exemplo. Igual hai cantantes en galego que poden ser bons, pero que igual non os dan a coñecer tanto como grupos ou cantantes que falen en castelán. Sí que debería haber máis campañas para que a xente falase en galego. Pois hai libros que lemos este ano, libros optativos que sí que me pareceron interesantes, como por exemplo é un de Pedro Feijóo, Memoria da Choiva, gustarme bastante. A min o de Conduce Rápido, de Diego Ameixeiras. Tivémolo como optativo este ano e lino e gustarme bastantes, lin bastantes de Diego Ameixeiras. Por exemplo, neste centro pues, traen os escritores, ao mellor algún grupo así tamén galego, ou facemos actividades así en galego. Sin embargo, nas cidades non se fai casi nada, entón...